bajar, no te vas a dar. No, pero no, ahora no me he movido. Por favor, silencio. Silencio, por favor, señor Fajardo. Buenos días a todos de nuevo. O que acaba de acontecer agora o presidente ratifica o que eu tiña preparado dicir. E é que o goberno do Estado ven de meterlle un hachazo ás pensións deste país. E eu tiña preparado dicir porque lles importa unha merda. Non vou dicir que lles importa unha merda, lles dá igual. E vou explicar por qué. Lle dá igual meterlle un hachazo de 33.000 millóns de euros ás pensións públicas porque eles non dependen das pensións públicas. Vou facer un extracto do que pasa cos parlamentarios da Cámara Galega. O 66% dos parlamentarios do PP da Cámara Galega teñen un plan de pensións privado. Se excluímos aos que teñen menos de 40 anos ou os que xa están xubilados, isto ascende o 80% dos parlamentarios do PP ten un plan de pensións privado. O portavoz do Partido Popular, o señor Pedro Puy, ten un plan de pensións privado. Os membros da mesa do Partido Popular, a señora Pilar Rojo, o señor Santalices e o señor Baseiro, teñen un plan de pensións privado. O vicepresidente da Xunta, o señor Rueda, ten un plan de pensións privado. E o presidente da Xunta, que marcha cando falamos de pensións públicas, ten un plan de pensións privado. A vostedes lle dá absolutamente igual as pensións públicas porque vostedes teñen garantido o futuro das súas pensións en base a pensións privadas, co salario e coas aportacións de todos e de todas. E non se me molesten porque falen das súas pensións privadas, porque iso está publicado no boletín desta Cámara. Non estou sacando ningún dato que non sea público. É un dato que está publicado no boletín desta Cámara. Por lo tanto, cando estamos a falar do futuro das pensións, é tremendamente preocupante que quenes toman as decisións teñan o seu futuro de pensións garantizado por outra vez. Porque, por lo tanto, non están mirando por lo que pasa con aquelas persoas que non teñen capacidade para ter un plan de pensión privada. E vostedes o que pretenden, porque xa están anunciando que van a obligar as empresas a contratar plans de pensión privados, é eliminar as pensións públicas, convertidas en pensións de beneficencia e acabar obligando a todo o mundo a ter un plan de pensión privada. E eu non podo compartir o volverintismo parlamentario. Eu non podo estar aquí como se non pasara nada cando decisións como estas condicionan o futuro e a vida de mí mesmo, da miña familia, dos nosos votantes e da familia dos nosos votantes. Esta decisión significa que van a empeorar as condicións de vida da xente que votou a Alternativa Galega de Esquerda. A esa xente que apostou por nós para cambiar as cousas, vostedes están dicindo que cando sean maiores van a vivir en peores condicións. E non basta con quitar 33.000 millóns de euros das súas pensións, non lles basta. Ademais, lles obrigan a pagar os medicamentos, lles obrigan a pagar a estancia nos hospitais, lles obrigan a pagar o transporte hospitalario non urxente. Vostedes están acabando coa vida dos nosos pensionistas. É tanto así, que as cifras son o que son. Por primeira vez en moito tempo se ten reducido a esperanza de vida do noso país. Pero tamén, por primeira vez en moito tempo, se ten reducido a esperanza de vida saudable no noso país. Vostedes, que prometeron que iban a reducir a idade de xubilación dos 67 anos, 65 cando gobernaron e non o fixeron, saben que a partir dos 67 anos aos homens e mulleres deste país lle quedan 5,3 anos de vida de media saudable. Por lo tanto, vostedes están condenando a xente a vivir na miseria. Por qué? Porque a partir dos 5,3 anos de media de saudable, todo o mundo necesita de aportacións das súas pensións para vivir en condicións. Por qué? Porque eliminaron as prestacións sociais que fan que se xude os dependentes. Por lo tanto, isto é un auténtico austericidio. Isto é perseguir que a xente se morra para non pagar pensión, se que non ten outro nome. Como se pode cualificar os membros dun partido que forman parte de gobernos na Xunta de Galicia e no conxunto de Estado que atacan os parados, as mulleres, os xóvenes, os pensionistas, os enfermos crónicos? Como se pode entender ese partido máis que un partido que ataca os máis desfavorecidos da sociedade? Que é o que defenden vostedes? Vostedes defenden que toda esa xente non merece ser atendida polo público e ten que acabar en mans privadas e ponendo a súa vida en condicións de que se salven se teñen capacidade para pagala ou non. Eu, hoxe e onte, falei da operación do xefe do Estado. Por que é indignante que nun país que di que todos somos iguais,
cando o meu avó, cando a miña nai se tiña que operar de cadeira, tiña que ir a unha lista de espera. E cando fai este señorito, traigamos médicos estranxeiros e nos gastemos unha millonada na súa operación. Eso é indignante. Por eso, os que toman as decisións como a vostedes, que están ao marxe desa realidade nas listas de espera, da situación de pensións e máis, toman decisións como esa. Por eso, vostedes son culpables de que neste país se morra anta xente. Son culpables de que teamos peor saúde. Son culpables, en definitiva, da miseria que están a provocar coas súas decisións. Pero ademais son uns indecentes, uns mentirosos, e gobernan en fraude. Hai aquí unha portada de prensa que non é de un medio precisamente afín a miña ideoloxía. E aparece o señor Rajoy en campaña electoral tomando o pelo, burlando a xente. Meterei a tijera a todo menos as pensiones, na sanidade e a educación. Mentira, mentira e mentira. Vostedes gañaron as eleccións mentindo. Dixeron, para mí as pensiones son un compromiso irrenunciable. Se hai algo que non tocarei serán as pensiones. Con os datos que manejo non tengo intención de bajar as pensiones. Darle un estacazo al que no se puede defender no es justo y los pensionistas no se pueden defender. No lo llevo en mi programa, no lo hago así que no me confunda. Y el programa electoral del Partido Popular decía literalmente: el PP está comprometido con mantenimiento del poder adquisitivo de las pensiones. Todo falso, todo mentira. Si les queda un mínimo de dignidad, deberían tomar la decisión aquí y decir: nos presentamos un programa que era falso, que era mentira, e, por lo tanto, nos vamos a opoñer ao goberno do Estado e dicirles que en Galicia non se van a tocar as pensións dos nosos pensionistas. Temos capacidade orzamentaria para decidir complementar o que nos rouba o Estado, porque vostedes se están comportando cos pensionistas como unha banda de ladróns que hai no meu pueblo. Estos días, este fin de semana, como unha banda que estuvo atracando a xente nas súas casas. Se chamaba a banda da Mirilla. Vostedes son a banda da Mirilla. Miran pola Mirilla, ver onde están os pensionistas, ver onde están aqueles que non poden quitar os seus recursos para engrosar os recursos da banca. Señor Fajardo, perdón un momento. Non son que yo quero dicirlle que aquí non hai bandas, aquí hai deputados e deputadas e vamos a ter as cousas na súa xusta medida. Fago favor, prevolle que retire ese tipo de expresións. Bueno, pois entón, pois moi ben, pois entón, se lle parece, a retiro. Te repito que aquí hai deputados e deputadas e nada máis. Continúe coa súa intervención de manter a dignidade e a honorabilidade desta Cámara. Prevolle que, por favor, continúe con tranquilidade. Vostede é tan defensora da honorabilidade que, por exemplo, eu podo dicir que estou seguro que moitos desa banda da Mirilla son dunha banda de Mirilla que ten que ir a robar porque non ten cartos na súa pensión e non lle chega a parxar así tamén, son mellores por eso. Por tanto, a veces non ten que dicir o que ten que dicir e me dá igual o quite da hora de sesión porque, ademais, vostede é injusta con este grupo. Non podemos dicir o que creen, non podemos dicir o que vostedes queren. Despois recibimos insultos e non pasa nada. Levo dúas chamadas ao orde desta sesión. Xa me dirá cantas leva algún do Partido Popular que ten proferido insultos a nosa portavoz, a nosas compañeiras e demais. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Silencio, por favor, que continúe a súa intervención. Está claro que cando se diga as verdades les molesta. E a verdade é que vostedes están furtando as pensións dos nosos maiores. E, encima, o fan con unha falacia que dicir que non existe alternativa. E non é verdade. Hai alternativa. Hai unhos mecanismos para garantizar as pensións do noso sistema público. Vostedes teñen a falacia de que non é sostible porque o seu objetivo é acabar con ele. Pero nós temos, encima da mesa, propostas para garantizar o futuro das nosas pensións. E non é só que mirar o gasto en pensións. Para garantizar o futuro das pensións hai que mirar os ingresos. E, polo tanto, claro que non é sostible un sistema de pensións con 6 millóns de desempregados, con 300.000 en Galicia, con baixada de salarios, con menos productividade. Por que non falamos de incrementar o emprego en Galicia? Por que non falamos, polo tanto, de incrementar a productividade? Por que non falamos de como neste país se podría estar cotizando máis xente en mellores condicións e, polo tanto, garantizar o futuro das pensións? Por que non falamos, por exemplo, de aportacións dentro dos orzamentos do Estado da Xunta de Galicia as pensións para garantizar o seu futuro? Por que non falamos disso? Porque non me interesa. Porque vostedes teñen o Estado simplemente en mans de aqueles que o sustentan a vostedes, as grandes bancas e as grandes multinacionais. E son esas as que xa foi moito tempo que dixeron cal era a folla de ruta do Partido Popular, as que dixeron que había que acabar co sistema público de pensións, co sistema de seguridade social e co sistema de educación público, e ademais co acceso á auga universal. E ese que se dixo fai máis de 20 anos en foros multinacionais, vostedes o aplican a pies costillas e lles dá igual que eso signifique miseria, imparo e destrucción de emprego do noso país.
E eu pregunto a conselleira, esa conselleira que estes días está repartindo esbola por toda Galicia, paseándose como se os cantos que dá a organizacións benéficas foran dela e sacando fotos na mentras obvia reivindicacións laborais á porta desos sitios onde vai entregar cartos que son de todas e de entrega, como se fose o bello caudillo como se foran dela. Nos gustaría que nos contara cal é a súa proposta, si defende este ataque a nosas pensións, ou si vai a complementar esta situación, ou vai a facer algún traballo para decirle ao goberno do Estado que non maturaremos en Galicia ningún só reforme. Porque eu teño que recordar que pola súa responsabilidade que era gobernando neste país algo 5 anos o resto da etapa democrática, pola súa responsabilidade deste país temos as pensións máis baixas do conxunto do Estado, as máis baixas do conxunto do Estado. E neste país é o país e o lugar donde máis xente vive das pensións dos seus maiores. E ese país donde a xente vive das pensións dos seus maiores, vostede lle ataca e reduce 33 mil millóns de euros. Que vai a facer vostede? Vai a pasear e a visitar as pensións das súas casas? E vai a decir como teñen que facer para chegar a fin de mes? Ou vai a continuar? Nas interpelacións o tempo? Despois xa está. Non, non, mire. Non tiene que terminar. Moitas gracias. Este é un ataque brutal. Non, non.